Primeiro tempo do Racing, pero finalmente non puido gañar, despreciou 2 goles de vantaxe. Era para min un partido absolutamente chave na temporada porque dependías de ti mesmo, podías salir dos postos de descenso. Na primeira parte gañabas por 2-0, tiñas o rival contra as cordas e acabou perdendo unha oportunidade de ouro. Bueno, imos ver a secuencia dos feitos. Primeiro, gol anulado Racing de Ferrol, despois acción magnífica que vai a culminar Joselu. Vaya pase de Pablo Rey. No momento importante da temporada apareceron Joselu e Pablo Rey. A lombos deles, o Racing de Ferrol boa. Xa estamos vendo máis oportunidades do Racing de Ferrol, esta de Pablo Rey, un Pablo Rey que ia marcar o 2-0 antes do descanso. Se antes poñía o pase Pablo Rey, remataba Joselu, agora o revés. Este sí que son zipi e zape. Centro de Joselu, e a volea magnífica. Que estes dous xogadores vayan estar nun equipo, o sea, que está sufrindo tanto para manter a categoría, é curioso. Ademais, tiñan controlado o partido e o xogo, o sea, o rival non era capaz de... Non me acordo agora qual foi o troco que fixo o míster do Valladolid B, pero cambiou totalmente o partido con un cambio que fixo no segundo tempo, que desarbolou por completo o Racing. Penso que tamén sufriu pola condición física. O Valladolid B fixo moi boas incorporacións no mercado invernal e isto trouxo consigo a mellora de resultados. Aquí gol anulado. Creo que mal anulado, pero bueno, unha posición na que o árbitro asistente ten unha mellor visión que a nosa. Ocasión moi clara de Álvaro Rey, aquí tivo Racing o 3-0. E curiosamente foi o Valladolid en 5 minutos o que puxo empate a 2. A saída dun, a máis marcaron os dous centrais. A saída dun córner anota o capitán Mario. Aquí o Racing de Ferrol aínda estaba fora de postos de descenso e no minuto 38 da segunda metade, fixadevos, o central Salisu incorporado ao ataque que vai facer ese remate increíble. De esa media chilena. Creo que está en idade juvenil. Sí, é un xogador juvenil que comezou a xogar mediada a segunda volta como titular indiscutible, e aí están Salisu e Aparicio, que é outro xogador juvenil. A ver, con este golazo hai que reconsiderar a súa posición, E ainda por riba perde o gol a veras particular. A la desesperada, pues salen goles. Finiquitarlo antes, pero pues hoy no nos han sonreído el fútbol. El otro día también ganamos y en teoría anímicamente veníamos geniales a este partido y nos han sacado 3 puntos. Eso yo creo que eso no estoy preocupado porque nosotros hemos estado en peores situaciones y el equipo se ha levantado y ahora pues bueno, queda trabajar bien esta semana y ir a Madrid a ganar.